A polémica das festas do Tinto de Barrantes non estivo en ningún dos actos celebrados nos festexos, senón nunha suposta festa que tivo lugar na casa familiar do alcalde. Un veciño alertou a Garda Civil da velada, pero cando os axentes chegaron ao lugar non denunciaron ningún incumprimento. Dende Somos Ribadumia denuncian que había máis xente da permitida e piden a dimisión de David Castro. Eu estaba aquí, vivo aquí, e comprobei ao chegar á casa de que aquí había bastante máis xente de que debería haber e estaba fora da hora autorizada. E nós entendemos que máis alá de que a Guardia Civil faga ou non faga informe, que iso é unha cousa que lle compete a eles, políticamente un alcalde non pode dar ese tipo de exemplos e ten que asumir as consecuencias de facer algo así. A pesar de que a Garda Civil non denunciou ningún incumprimento, Somos Ribadumia poñera unha queixa na subdelegación do Goberno. Mais que nada para que se analice ben se esa actuación da Guardia Civil foi todo correcto ou hai que facer alguna corrección. E máis que nada porque nos parece moi preocupante que a veciñanza de Ribadumia se leva a imaxen de que o alcalde non se lle multa cando actúa fora da lei. A lei ten que ser para todo o mundo exactamente igual. Eu entendo que pode haber un marxe, que pode haber algo de manga esquerda, que a situación é un pouco complicada para todo o mundo, porque os políticos temos que dar exemplo. E as autoridades cos políticos teñen que ser tamén exemplares. O alcalde negou todas as acusacións e denuncia que está sufrindo unha persecución política e persoal. Me parece triste que se queira utilizar a festa do viño tinto, cando é o evento máis importante do Concello de Ribadumia, me parece triste que se queira utilizar esta pandemia COVID para facer unha política rastrera, unha política que é unha persecución, digamos, xa no ámbito político, pero tamén no ámbito personal. Por lo tanto, nada máis que dicir. David Castro tamén poñerá a situación en máis dos equipos xurídicos. Porque é triste que non haxa ningún acta de denuncia, ele sabe que non hai ningún tipo de acta de denuncia e inmediatamente o comunica nas redes sociais e aparte nos medios de comunicación. Pois xa digo, serán os propios servicios xurídicos, os abogados, que eles teñen que traballar sobre esta cuestión para actuar da maneira que se considera oportuno. Dende Somos Ribadumia piden a David Castro que compadeza en pleno extraordinario para dar explicacións. O alcalde non quixo entrar en máis polémicas e agarda que sexan os servizos xurídicos os que poñan a cada un no seu sitio.